Lampantín! Coitadiño! Galupín! Pensa nos teus tíos que che queren como a un fillo. Eu tamén sufrín mal de amores na miña mocidade e quixen beber Solimán. E aquí me tes, que xa teño fillos mozos. Se pensaras en traballar, moito millor che sería. Non che virían esas arrautadas á cabeza. Que los quedas merecías, Galupín. Atende, home, atende. Atende o que che din os teus tíos. Que che se quiten esas ideas da cabeza, que te fan tolear. Ainda es moi noviño, se nen siquiera entraches en quintas. Eu mato-me. Non podo vivir sen ela. Decídelle esta veliña, que é unha garela. Tírame daqui ou afórcome. Xa verá que me trae a corda. No, Alá vou. Escoita o que che di a túa tía. Que velai ben, non te darás conta que pa morrer sempre hai tempo. Pero, Manueliño, xa choramos da abondo teu tío Maseu. Se teimas en matarte que te parta unha centella, oh. Que queixa tes que dar de nós? Acaso non te tratamos como a un fillo? Había nesta parroquia outro mozo tan pintoresco como a ti. A ver cando che faltaron 10 pesos para gastar nunha romería ou 100 reas para comer o polvo na feira. A culpa tuvémola nós por tratarte con tanto meco. Ora deulle polo amor, polo amor. Criamos unha cóbrega en vez dun home de proveito. Relas e bacarelos se che meteron na cabeza. Remate aseña, miña tía, que teño preso por me matar. Este home o que merece... este home o que merece son uns bos paus. Pero vou subir a un del. Xa subí, deixa, muller, a ver se baixa. Cabila ben o que vas facer. E se teimas en matarte leve modemo, por que non fixaches un papeliño diante do escribán dispoñendo os teus eidos da ribeira? Non sabes que se morres en testar os teus eidos van parar a más de teus irmáns e que lles debes a eles? Aldrases e desprecios, lenguas viperinas. Criamos unha cóbrega. E por encima, para tirarte dai en riba, puxache o traxe novo. Valía que lle ben o da faena. Era por si Sabeliña me viña a ver. Si, ben vexo eu a Sabeliña. Onde está a A Sabeliña? Sabeliña vou xa dar a ti eu. Atende, home, atende. Non che dará apenas deixar así a teus tíos, desamparados, que xa van vellos. Que queres? Que vayan pedir porta por porta? Ti non ves que teus tíos van ir pedir nunhas muletas que de outra maneira non poden ir, que están todos escangalladiños? Galupín, morto de fame. Mátate xa que és ben teimudo. Tal vez fora mellor que afogaras un domingo antes da misa no río. Así, habíamos a topar ben lonxe, non dabas que facer. Non ves que se morres así? Non te podemos enterrar en terra sagrada. É ainda unha vergoña para esta parroquia. Pero non me fale así, miña tía, que me esganifa o corazón. Mira, eu non quero que claudiques na túa idea. Pero se teimas en matarte, baixate dese castiñeiro. É así no papeliño, que teu tío xa vai maior para tanto traballar, home. Este rapaz temos a ti. Ei, ven o señor cura, ei, ven o señor cura. a ver Pater se nos noster, conxura. todos Pater noster. Señor, Pecado ser. señor cura, que ainda non morreu, velo aí está arriba do castiñeiro. Santa María. Escoita a miñas falas, ovella descarriada. Baixa, cerril mancebo, de ese frondoso cadalso que ti mismo te has buscado. Baixa que te descomulgo, baixa do freixo. Que é un castiñeiro, señor cura. Baixa do freixo, pedrón de ignomia, pedra de escándalo, espejo de concupiscencia. Ya te he dicho, Manoliño, que son los demos los que te quieren ver derrumbado. Y bien derrumbado te vemos, aunque estés en la cima del freixo. Que é un castiñeiro, señor cura. ¿Acaso es lo mismo, Manoliño? Ya te he dicho 1000 veces que ya te prendió el fuego en los profundos, en las puntas de los galochos. Haz penitencia, descarriado. Que non baixo, que non e non. Que eu tírome. Que o máximo que eu podo facer é asinar ese documento. Que alguén vai a buscar o pedáneo e que o escriba aquí diante de min.
que é moi trapalleiro e Deus sabe o que vai escribir aí. Non te tires, Manueliño, que xa vou eu buscar o pedaño. Mas non haberá que no vire. E mentres que toda esta xente se vai a súa casa a procurar pola súa vida, que a miña nadie les importa. Pero para ese papeliño habrá que subir eu en riba. Pero bueno, eu subo nun momento, tiqui, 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 todos os pinchacarnes xa están de ti. No, que non soa ninguén ata aquí, que xa me pasaredes por aquí o documento coa pluma, que o firmo aquí en riba. Pero se non acabas de caer, tiro teu. Antes de que subes, tírame de cabeza, se fai falta. Deixa, muller, deixa. Que escriba o pedáneo a ver que pasa. Que se haga vagantío al pie del freixo, que... Que é un castaño, señor Pedá? Para el caso es lo mismo. Será poste. Que se rechejen los abajo firmantes. Silencio. Que nadie interrumpa la redacción del documento. Lo leeré mientras lo redacto y después lo firmarán ambas partes. Que se rechejen el señor cura y ese señor como testigo de calidad. Comienzo a leer el documento. En el día de hoy, en el monte próximo al Muiño de la Ribeira, las partes contratantes, Manuel Rodríguez Pérez Manueliño, desde el cimo del Freixo. Que é un castiñeiro, señor cura, como yo hai dicir. Silencio. Que é o pedáneo, muller, ese non é o cura. Manueliño desde el cimo del Freixo. Y en la Do parte... castaño, non do freixo. Y en la parte de abajo, los que asientan los pies en el chan del Souto y conjuntamente con la tía del Interfeuto, Son yo, señor Dolores de Pedáneo. Piñor, se tienen en cuenta los siguientes considerandos. Considerando que Manuel Rodríguez Pérez, Manueliño, se quiere guindar del Freixo en bajo, vende todos sus eidos a sus tíos en 5 reales. Considerando el trabajo del pedáneo, los tíos de Manueliño quedan en la obliga de pagarle al susodicho pedáneo 200 pesos de estipendio por la formulación de la escritura. Eso sí, supónese que todo terá efecto cuando el susodicho se guinde del Freixo en bajo, Do castaño. teniendo que ser declarado cadáver definitivo por la autoridad competente. Y sin más considerandos que establecer, firman abajo las partes contratantes, los testigos y el pedáneo. Moi ben. Agora ciscade todos aquí, que me vou guindar. Ainda que primeiro tal vez mexo. Deus nos libre dunha mala hora. Velaí ven don Rosendo. É a persona que en el mar respeta. A ver se el pode facer algo. E para tirarte no chao polo traxe millón. Para iso valíache ben o da faena, yo. Bueno, muller, ahora xa está. Deixa Que Ahora xa firmou. chora de arrepentida. Ai la lelo, ai la lo. Ardala de arriba cando van cogando. Espetan a vara e bailan o tango. E bailan o tango e baila muiñeira. E ardala de arriba non hai quen as queira. E logo, que fai tanta familia no meu souto? Pois mire, don Rosendo, co Manueliño, teima con se matar, porque a Sabeliña non lle fai caso. E aí o ten, na cima do castiñeiro. A ver se usted o convence. Buenos días. Buenos días. Don Rosendo. Buenos días.
días. Buenos días. O mínimo hai que respetar a autoridade. Buenos días. Escoita que che vou a dicir desta brava. Para facerte beixar, podíalle poñer unha gabela de toxa ao pé do castiñeiro. Mas non quero derramalo, pois estou mirando que ainda me dan uns bons puntos. E se te tiras, cazo tigo el liño con a perdiz no aire. Non creas que has de morrer de calquer xeito, non. Has de morrer dunha perdigonada no cu. E cando esteas no chan emborcallándote como heite de rematar, como fago cos lobos. Mira, conto ata 3. Só rematar non baixas, chímpate dun tiro. Sin embargo, se baixas por o teu pé, os dous comeremos na mesa da miña casa. Botaremos un rolo man a man e morro o conto. 1, 2. Agarde, don Rosendo, agarde, que eu baixo agora mesmo. Ainda que só sexa por botarlle uns grolos, porque eu teño unhas asuras que me parten a alma. Agora baixo. Ai, Deus meu, que me caio. Ai, Deus meu, que me mato. Baixe, señor pedáneo. Señor pedáneo, Axúdeme, señor pedáneo, que me mato. Tiñas boa gana de Eu caio. Ai, Deus meu, que me caio. Ai, que me enterren. Alabado sea Dios. Pero aí dai unhas dos lavazadas. Pareceme que non, o que tiña porque mereces tiña unha boa felpa por non cumplir a túa palabra. É que ninguén lle poña a man enriba ao rapaz. Unha palabra é unha palabra. O que vale que non lle poñer dous. Ahora liscade todos de aquí. Nós vamos tomar unhos grolos. Por encima. E nós quedamos aquí. Non te cases. Parten unhas centellas. Este don Rosendo gobernar a súa casa, canto mellor lle iría. E o peor é que un documento tan bien feito e quedou encima de Freixo. E se non sabe mellor usted facer os papeles que distinguir o Freixo do Castiñeiro, papá o cobal. Os papeles, ben que me defendo, Bueno, eso xa se sabería.